Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal? Benvidos. Hoxe imos a falar de fútbol base, máis concretamente de fútbol feminino. Imonos ir ata a parroquia de Villestro, un deses clubs de Santiago que aglutinan a gran cantidade de nenos e nenas xogando fútbol. O seu equipo feminino vende proclamarse campeón da súa liga, do grupo primeiro da Liga Galega, e agora está xogando a fase de ascenso para ver se poden participar a temporada que ven na segunda división nacional. Temos hoxe a unha xogadora e tamén o seu segundo adestrador. Saudamos a Vicen Outeiro e a José Varela. Que tal? Hola, buenas. Hola, vos. Benvidos. José Varela, que quere que lle chame José, non? Se pode ser, sí. E Vicen, aí o deixamos. E contádenos como vivistes a proclamación de gañadoras desa liga. Non sei se entraba dentro dos vosos plans, ou se foi unha sorpresa, ou se xa era o obxectivo, quedar campeonas. Pois é verdade que foi unha sorpresa para todos, porque ao principio era o obxectivo era non pasar apuros na categoría. Fixemos un equipo para moi bo equipo, pero para non pasar apuros. E creo que foi unha sorpresa para todos atoparnos aí arriba loitando pola liga e loitando sobre todo, bueno, acabar como acabamos, con todos os partidos gañados a gas un, que foi a casa final de todo, impresionante. Pois esa que sobresaliente, non? Penso que sí. Penso que sí, sobresaliente. Depois de como empezamos, con 4 porteiras no campo, sin xogadoras, bueno, fomos sacando os partidos e tal, era impensable que en ano e medio que estuáramos aquí arriba xogándonos unha promoción de ascenso a nacional. Impensable. Eu non creía, pois vamos a empezar a ver que tal vai a cousa e tal. E foi indo ben, viñeron boas xogadoras, tiñamos de todo, boas, ou mellor non tan boas, pero que todas participaban e facían grupo. E entonces, chegas aquí arriba e dices, Dios mío, un ano e medio, isto, increíble, vamos, de verdade, perdendo en liga un partido, solo. Depois sí, súmalle os de copa, súmase, ora fase de ascenso son 4 en total, en ano e medio que penso que mellor imposible. Pois pues deixamos ese sobresaliente e dicen, para ti tamén increíble como para José. Sí, foi alucinante porque eso, en un ano e medio, compañeiras como a mí que nunca xogáramos ao fútbol, empezamos de cero, veñamos de fútbol sala, conseguir todo iso en un ano e medio, ascender a primeira galega de grupo 1, despois estar onde estamos e loitando por ascender a nacional. Eso, para un club humilde como o Villestro, é moi importante. Porque levades só ano e medio, pero eu dicía que o Villestro é un club, digamos, histórico xa de Santiago, porque traballa moito de sempre o fútbol base, pero que é o fútbol femenino só de novidade dentro da estrutura do Villestro, e vai a novidade que venlle veu, non, o club. Sí, a verdade é que sí, a min, eu teño, bueno, o meu mozo é directivo, xa de antes estaba un pouco metida no Villestro, animando o equipo, o primeiro que cando estaba en segunda regional, con campo de fútbol de terra. Uh-huh. Estaban pedindo pues, ter un campo de herba artificial. Cando por fin o conseguiron, estaban falando de ver se facía un equipo femenino con herba para poder xogar. ¿No? Uh-huh. E unha vez que conseguiron a herba artificial, empezamos nos. Moi ben. Cumpristes. Sí. José, ti como chegas a ser agora mesmo segundo adestrador deste equipo femenino? Pois nada, cando o Villesto decidiu facer o equipo femenino, bueno, pois encontráranse que, bueno, cortos de tempo, que non tiñan entrenador, que había moi poucas xogadoras, houve un equipo de fútbol sala que se ofreceu en principio a facer como se fora un contrato co Villesto, bueno, pois mando xogadoras e facemos un tal. Pero bueno, ao final non mandou prácticamente ningún e tivemos que buscarnos a vida. A min chamaron un día a casa, oye, mira, pásanos isto, ti que xogaches no Villestro e tal, queres ser adestrador do femenino? Dixo, adestrador do femenino, Dios mío, bueno, está. Joder, que senón non se pode facer equipo, que non temos entrenador e tal e cual. Dixo, bueno, pois se é por eso, non vos preocupedes, bobos, pero tan pronto encontredes un entrenador,
eu voume ou quedo má parte, non pasa nada, non hai problema ningún e tal. Bueno, empecé así ao final, é unha temporada, e ven esta, non sei para o ano que ven, a ver, enganchante, e despois para escapar é moi, moi complicado, moi complicado. Pero estás contento, non? Non te arrepentiches? Sí, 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 de... non, para nada, para nada. Máis, a directiva pórtase moi ben, o sea, dixeron, bueno, pois vamos facer fútbol femenino, vamos lle dar os mesmos méritos que ten os de primeira autonómica, o masculino e os outros e tal. E ao contrario, ao mellor ainda temos algún máis que non teñen outros equipos da, sabes? Non nos falta de nada, o que nos fai falta temolo aí, sabes? Toda a directiva está aí. Pero xogades, dicen, por, digamos, por amor ao arte, non? Os sí. Sodes profesionais, non sei se hai que falar aí coa directiva, a ver se vos dan unha prima ou algo por, no, todo por gañar. Non, porque ademais no Billestro é un club que ninguén cobra, nin directivos, nin entrenadores, nin de ninguna categoría, nin xogadores. Entón, estamos aquí porque nos gusta, sen fallo, vamos, non pedimos nada. Todo o que temos aquí ahora conseguido, para nós tamén, é un premio para nós. Non necesitamos máis primas que esa. Te dicías que viñas de fútbol sala, como a maioría das nenas que xogan, das rapazas que xogan ao fútbol, case sempre veñen do fútbol sala. E como foi esa adaptación ao fútbol? Eu cando che propuxeron ir para o Billestro, non sei se o pensaches e dixeches, Dios mío, agora correr por este campo tan grande, non eu sei. Eu sempre tive as ganas de saber o que era xogar ao fútbol campo, fútbol 11. Brindoume a oportunidade do Billestro, porque ademais eran pouca xente, ademais era un club que bueno, que xa tiña un especial cariño porque xa o levaba seguindo uns anos atrás. Foi cando decidín tirar para diante. E a verdad que sí que foi un cambio bastante grande porque o campo son diferentes, as porterías, o balón, o físico, todo é diferente. Bueno, foi cuestión de acostumbrarnos pouco a pouco. Estás satisfeita de co sí, que sí, levas? Sí, sí, non me arrepinto para nada. E José, como son os adestramentos? Como vos organizades? Non sei cantos días adestrades? Adestramos dous, de 9:30 a 11, os lunes e os viernes. É unha pena que non pudera ser algún máis, porque a veces, porque o tempo faise, é verdade que se fai veces corto. Oye. Procuramos facerlle físico según as de fútbol sala, porque temos moitas que xogan a fútbol sala, entonces que che xogan un partido un sábado pola tarde, o domingo pola mañán veñen con nós, ao mellor tamo e tal, entonces chegas o lunes, e farlle físico e acabas con elas, non? Entonces pois procuramos eso, un pouco de físico, oye, que me toca a min o físico, vale, pois fago eu o físico, acabeu co físico, ven o primeiro entrenador e collas pa táctico, e así, a rutina é esa, poder cambiarlle de vez en cando que non sea monótono, sabes? Oye, pois hoxe demos moito físico, estades moi tal, pois mañá facemos un xueguiño e tal, non pasa nada e tal, así, ben, así. Pero o que máis lle gusta é sempre tocar balón. Balón. Balón por medio. Balón. Este machaco non é moito. Aí é o odiado do equipo. Sí. O sea, odiado. No sentido da palabra, comillas, vamos. Sí. O sea, que chegan e din, oxe, que toca, físico ou tal? Eu digo sempre, xa veremos a ver. Puña de tenis, venga, vamos, e xa tal. Oh, todo está. Pero bueno. Sí, pero bueno, gracias a iso, ano pasado, ganamos moitos partidos que a segunda parte, as rivais viñense abaixo e non estábamos como motos. Así que, bueno, queixámonos así ao principio, pero despois agradecese claro, ter un físico. O sea, queixense, pero non é de... Non quero facer, non. Entre dentes e tal, pero fan. Fanse un pouco remolón, fan, sí, pero despois cumpren, non? Vemos tamén o resultado, aí. Sí. Bueno, mira, iso é unha cousa na que non se diferencia nada un equipo de mulleres dun equipo de homes. Porque me consta que nos equipos de homes tamén se fan un remolón co tema físico. Sí, ama, en todo. Neste equipo, por exemplo, tamén temos... Hai dúas outras rapazas que hai que estar encima delas, seguiu. Hai outras que non... Vice, Lidia, Sara, Vane, moitas que chegan, son as primeiras en chegar, as primeiras a saltar ao campo, a coller a cabeza e venga pa diante. Pero hai algunha que se unha tes de... É ti que faz parada, sabes? O sea, se van berrar cando che vexan despois. Non, que son boas rapazas, saben o que hai tamén. E máis a mendes dicillas cousas, oi, dirlle, venga, jolín, corre un pouco máis, que tal? E fano. Ora se lle dís, no. Xa tiran para atrás. A ti gustache ir a adestrar, Vicen? Desfrutas cos adestramentos e cos partidos da fin de semana? Sí, moitísimo. Gústame adestrar, gústame xogar, gústame o deporte en xeral, o fútbol en concreto, pero tamén xogar e ver, me encanta, apasioname. Vedes vos agora metidos nesta fase para chegar á Segunda Nacional, que teño que decir que onde está agora mesmo o equipo femenino da S de Compostela, porque aquí falo bastantes veces con elas, pois nesa categoría estaríades vos tamén de conseguirlo. Como vos vedes nesta fase? Eu vexo, eu vexo nos que temos ilusión, temos ganas, temos equipo para loitar por este ascenso.
pero bueno, tamén o resto de equipos tamén teñen a mesma ilusión e as mesmas ganas e temos que empezar. Porque ten en conta máis que nós temos unha liga que, bueno, que nos custounos moito, aínda que parece que non, con o esforzo, pero se miras a clasificación e miras o que hai, os números, parece que foi un paseo, non? Eso pode levarnos a confundirnos para a Liga de Ascenso, para nós, porque pode ser que non tenga que ver unha Liga de Ascenso con todo o que foi anteriormente. Entón, de feito, xa o primeiro partido xa o perdimos, entón, bueno, foi un toque de atención, bueno, ou espabilamos ou empezamos con esa ilusión, con ese esforzo, pouco a pouco, a ver que... Pero gañastes o outro, non? Gañamos o outro, sí. Sí, bueno, pero bueno, había que ganar. O primeiro era... Pero a fase complicada, non? Son moitos partidos. Son dez partidos, complicada, sí, porque... Este é como na Copa, os equipos parece que non xogan igual na Liga que na Copa. Na Copa, un equipo mediano ou tal, parece que, dios, como xoga este equipo, como pode estar na Liga aí abaixo e tal. Entonces, os equipos que ven, nós somos un equipo moi, moi técnico, tocamos moito balón e tal. Outros equipos, nós temos iso de ben, outros equipos non teñen mellor tanta técnica, pero son moi fuertes, van ao corpo, rapazas, son... Entendes? Entonces, claro, diste, jolín, nós co equipo que temos que sacar este adiante. Sin embargo, chegou o primeiro partido, pam, baixa, que pasa? Íbamos ganando na primeira parte, na segunda, a vapulear, non se entendes? Uns equipos teñen unha cousa, nós temos outra. A verdade é que... vai estar moi, moi igualada, por moito que digan que moitos, non, está casi, casi, non, eu digo sempre a elas, por moi malo que sea un equipo, respetando os equipos que tal, que teñen o seu mérito, gran mérito ademais, sempre lle digo, non salir confiadas, porque non é como parece a cousa, sempre lle digo, e a veces por salir confiadas, pois é o que pasa. Pero sodes das favoritas, os outros equipos teñen vos moito respeto, ou como é a cousa? Non sei, eu creo que o Bértola en nós, quizáis, seamos os máis sí, os outros equipos... fortes, pero non sei, hai que verlo no día a día. Hai que demostrarlo. Sí, hai que demostrarlo, pues, claro, hai que verlo. Ti vas a algún lado, jolín, o Villesto, porque a todos os lados que vas, non é lavar o meu equipo. A todos os lados que vas, jo, Villesto, como xoga, como tal, jo, si debía de estar en Nacional xa, como tal. Pero claro, hai que chegar ali a demostrarlo. Fomos ao Orzán o ano pasado en Liga, foi este ano, o Villesto, jo, como xoga, chegamos ali, sí, ganamos, pero fixamos un partido de... desastroso. Dicía a xente, jolín, este é o equipo que vai de primeiro, tal. Non sempre salen os partidos ben. Iso pasa claro. Aos máis grandes, eso está claro. Tampouco... salen os moitos ben, pero tamén os salen mal. É verdade. Sí, claro. Vai nos vir ben seguramente este primeira derrota, porque vamos a aprender moito. Se estamos un pouco nas nubes, baixanos o chan rapidamente e poñanos as pilas. Estos machacanos moitos entrenadores de que ou estamos aí a 100% desde o primeiro minuto desde o crecemento ou non hai ascenso. Bueno, isto é todo profesionalidade, Non é calquera cousa. Inténtase unha profesionalidade, que profesional é o que cobra. Sí. Non? Nos gusta, nos estamos aí, gusta nos ver as rapazas contentas. A mí dame moito cando unha rapaza está descontenta, cando unha rapaza está no campo, e ti estás aí polo partido, e como lle pasou a Ánxela, se lesiona, desfai unha rodilla, e hostia, oh, que lle tengo ao partido, o primeiro é a rapaza, non? E tal. Pero bueno, procuramos facer as cousas, ca axuda da directiva, por supuesto, o mellor posible, o máis parecido a profesionales, como que é, o máis parecido. Pois xa para rematar, imaginades vos un Villestro, que pois, a xente que somos de aquí de Santiago ou da zona, estamos acostumbrados a falar sempre do Villestro, imaginades vos un Villestro cun equipo de mulleres en segunda nacional, que se estivéramos falando en versión masculina, non sería ninguna tontería, vamos. Sí. Todo o mundo estaría aí, pois vai acontecemento. Sí, é verdade que sería impresionante. E ademais, a ver se o Compostela consigue tamén manter a categoría. Dous equipos de Santiago, na Nacional, xa non é só polo fútbol galego, sino tamén por Santiago. Sí. Debe ser impresionante. Xa. Pues a ver se pode conseguir. A ver se hai derbi poano. Bueno, isto xa sería un nivel, ter un derbi en fútbol feminino nesa categoría, non? Primeiro hai que xogar, ganar e depois... Efectivamente. Depois ver que pasa. Vamos a... Porque sempre é igual, non? Pero por imaginar, non? Ah, por imaginar, sí, pero bueno. Xa, vai nacional e tal, xa, primeiro hai que xogar. Unha vez que te ha conseguido, sí. Vamos a soñar, pero primeiro hai que xogar, non se pode. E despois hai que falar coa directiva, que xa sabemos que os cartos, a situación económica sempre para... Sí, bueno, están facendo posible. Haber desplazamentos longos e todo. Sei que están facendo posible para poder, se ascendemos, estar aí. Non? Pero bueno, se non ascendemos tampouco, xamos unha campaña enorme. O objetivo era estar aquí, nesta categoría,
manterse nela, que non saliu isto, vale, pois ben, a ver que pasa. Bueno, pois eu agardo que desfrutedes moito desa experiencia de xogar solamente a fase, aínda que non se consiga finalmente, pois só por estar aí, por ter conseguido eso, a enhoraboa, que o desfrutedes, e moitísimas grazas aos dous por vir. A vos. Gracias a ti, gracias a vos. E nos voltamos mañá con vostedes cun novo programa de deportes. Graciñas pola súa atención.